Esta tarde falamos con algún dos organizadores da Rapa das Bestas de Sabucedo para que nos comentaran as expectativas que teñen. Bueno, pois as expectativas en principio son moi boas, sobre todo de moita afluencia, non? É dicir, o que me sorprendeu principalmente este ano é que, bueno, desde o lunes ou así, pois xa empezou a haber tenda de campaña, pero non tenda de campaña solo montadas, non? Que tendas de campaña, pero con xente xa estando aquí, andando polo pueblo, paseando, entonces, hombre, vendo o tema este de que xa o lunes empeza a estar isto con xente aquí, empezando pasando ben e tal, na Rapa isto se espera que vai a ser unha locura, non? Un abismo de xente, seguro. Bueno, os cabalos houve un tema aquí que nos estuvo moi preocupados, non? Porque houve cousa de 2 meses fomos ao monte, bueno, como vamos habitualmente e tal, e tiñan unha enfermedad sobre nas patas de diante, máis no fuciño, o cual pois lle supuraba hai sangre, non? Non soupemos moi ben de que era, pois consultámoslo cos veterinarios, entón nos dixeron que podía ser algo de herpes, non? Pero a verdade é que estaban bastantes cabalos afectados por este tema, entonces, pois claro, estábamos preocupados porque con esa enfermedad realmente a Rapa non sabía se podía entrar ou non, porque claro, un cabalo así pues non dá unha imagen adecuada, aparte de que ele está enfermo, non? Pero bueno, ahora seguimos observando e tal, bueno, isto pasoulle, entonces pues bueno, están como todos os anos, xa fomos a semana pasada que ao Monte do Cábado, xa, porque é un monte moi conflitivo tamén, que dá moito traballo para adiantar un pouquiño, sobre todo por se nos chove ou así, que se complica moito, a raíz da niebla ou así, non? Entonces, pois, o que fixemos foi xa traer ese monte, que son sobre 190 ou 180 cabalos, que xa temos aí no cierre do monte abaixo, e, bueno, e agora, pois, o sábado a mañán iremos por resto, e canto máis se trae, mellor. Tamén falamos con Nuria, unha das aloitadoras, para que nos comentara a gala desta noite. Atopámonos en pleno centro do curro de Sabucedo nestas vísperas xa de que arranque a Rapa das Bestas, e con nós está Nuria, unha aloitadora, é unha muller que tivo e ten ademais, eu creo que nas súas carnes o gusanillo permanente de seguir aloitando. Ás veces pódese, ás veces non se pode. Nuria, moitas gracias por atendernos. Contanos que vai a suceder hoxe, porque aquí hoxe tamén hai un homenaxe. Sí, este ano decidimos que a Rapa non podía quedar solo co concierto do viernes e máis o sábado e o domingo, entonces empezamos e arrancamos este ano con unha gala homenaxe aos aloitadores de Sabucedo. Pero coa palabra aloitadores non queremos decir que xente que aloitara no curro. Entendemos a xente que axudou por fora do curro, pois hai xente que, pois, decorando a iglesia, que sempre se preocupou polo que a iglesia este con flores frescas. Hai outra que controla, que aínda que non é do pueblo, que vai mirar as bestas e sempre nos chama se entran, non entran. Aí está o Padre Manuel, que é o noso cura, aínda que este en Madrid, está sempre coas bestas, escribiu xa libros sobre as bestas. Entonces é o homenaje que lle queremos facer coa palabra loitador, é loitar por e para Rapa. Hai un pequeno segredo, a Mestia eres a loitadora, muller loitadora, e é que tamén se vai facer un recoñecemento a unha muller moi especial hoxe. Sí, porque esta é a única das festas que podemos decir que, pese á guerra civil, aquí celebrouse sempre, porque gracias ás mulleres daquela época vai subiron ao monte, baixáronas e rapáronas. O da Rapa daquel ano era distinto porque eran mulleres, entonces meteronas en manga, pero non quedou unha sen rapar e fixaron igual. Entonces esta festa ten continuidade desde que se empezou hasta día de hoxe, non hai ningún parón. E hoxe unha muller de Sabucedo vai a recibir ese homenaxe. Sí, Palmira é a que nos queda desa época, entonces hai que recoñecelo, que é a súa labor que fixo, e gracias a ela a festa pois sigue aí. Bueno, pois xa unha última cousa, que se agarda este ano da Rapa, como están as bestas? Xa sabemos evidentemente que a festa vai a ser maravillosa, pero que é o que agarda Sabucedo este ano? Pois esperamos que a xente colabore moitísimo no monte, que nos axuda a baixar as bestas, que fan moita falta, que o curro salga ben, sen golpes, que disfrute todo o mundo e que o pase ben.